Tengue, vamos a ver, unha sociedade como é Campos de Telai pode ter varias marcas. É unha delas é a do Compostela, pero pode ter máis. Sí. Entón pode participar esa de Compostela metida dentro de Campos claro, de Telai. No mundo empresarial eso é así, no mercantil, eso é así. A ver, señora, señorita, por favor, por mensaxes, a ver si entenden. Eu logo entendo moi claro unha cousa, presidenta, hasta onde eu chego. Vamos a ver. A nivel xurídico, vostede ten toda a razón. Non son quen para decirlo. Pero... Poño máis fácil, poño máis pero fácil. A nivel deportivo, no, a Federación ten razón. Poño, no, a Federación neste momento non ten razón ninguna. Poño máis fácil. Hai, por exemplo, un embargo dunhas fincas, dunhas casas, do que sea, dun X que lle embargaron porque non pode pagar, polo que sea, polos problemas que teña. Van un embargo judicial, van un embargo, e o juez, en subasta pública, otorga esa finca ou esa leina, o que sea, a unha persona X. E a continuación dice, libre de cargas, o sea, escríbase a nombre de fulano, etc., un orden o notario, escríbase a nombre de fulano tal, por el procedimiento tal. E ya está. Pues foi o que pasou exactamente co Compostela. E se hubiera que facer alegacións, había que facelas moitísimo antes. Pero si hai que tirar da mano... Puideron prescribir, entón? ¿Eh? Podían prescribir, xa prescribiron. No, é que hai un orden judicial, hai sí. Unha lei mercantil que hai que aceptar. Ou estamos, ou aceptamos a lei, ou non aceptamos, o que non pode estar nin a Federación nin nadie por encima da lei. E o único que está aquí, que por certo se está portando extraordinariamente baixo a lei, se está levando a choio ahora mismo o presidente da liquidación, Gerardo Sánchez Brunete, os seus compañeros, están levando perfectamente isto, dando todo tipo de certificados que fagan falta. Outro día pedimos unha aclaración. Aclárensenos que dentro da propia federación dicen que temos as cargas. No, ustedes non teñen carga ninguna. Ustedes compraron libre de cargas. Teño aquí os certificados. Yo se enseñei a toda a prensa. Pero parece, ti enseñas os certificados á prensa, e parece que ou non saben ler ou non lles dá a gana de defendelo. O sea, por moitos certificados, por moitas sentencias que lle enseñen, pois chamase de cacheiras todos. Entón digo eu, para que coño queren ser periodistas? Ou se conta a verdade, como estás contando ti agora aquí, ou que calen. Bueno, a miña verdade, que eu non sei se é a verdade absoluta. A verdade dos documentos... Do que hai aquí, eso está claro. Do Campos Estelae... Estou flipando co de Campos Estelae. Pero é así, é Campos Estelae o que compra. A nivel xurídico, eu dáme a impresión que entón estaremos ante un novo contencioso. Non hai... Unha cousa, presidente. Dice o ben claro aquí. Sí. Sobre o que fixo o liquidador, que digo, sí, este é o crédito claro. Que hai de xogadores. Falaremos a mí. O único que ten o juez é que dar fe de que eso está así é que nadie o protestou no seu momento. Ustedes esta tarde... E trasladalo a Federación Española de Fútbol, apunto. Que o ten a Federación Española de Fútbol, pero hai ganas de volver. Mandou algo a Federación de última hora, ¿vostede tivo xa algún importante reunión ou non? No, vamos a ver, a Federación ten toda a documentación. Pero tamén teño que dicir que tuvemos que pasar e ir directamente a Madrid. Porque creo que honradamente, desde a gallega non se nos atendía correctamente. Entre os líos que había, que si Moncho de Llano, que si Juan Carlos, que si outro, e unha guerra aí, e entre eso, e algúns presidentes de aquí, de Santiago, e algúns directivos que non facían máis que ir a meter cizaña á Federación Gallega de Fútbol, que xa está ben de meter cizaña. Queremos saber si eu revento aquel para ver si me podo quedar eu. Eso hai que acabar con eso, hombre. Eu defendí o Celta no seu momento, cando foi do Celta a Sevillo, e dixo, me acordo, me dixo que me dixo Lendoiro, José María, desto basta arrepentir, porque o día que che faga falta a ti, nadie che bota a man. E agora acordo-me moito desas frases que dicía Lendoiro. En Galicia non somos solidarios. O Compostela desfixeron-no injustamente. E agora, cando ten a lei e cando ten a razón toda, pero, pretendes poñer todo tipo pero, de trabas. Vale, presidente, gracias a Dios, temos a lei a favor. Pero que é outra historia. Acabo de recibir unha mensaxe e teño que lerla. É que, por exemplo, o Leganés, no seu día non pagou hasta logo Lucas. Hoxe hai equipos en baloncesto que se están... Hoxe mesmo, creo que... Onde xogaba, onde estaba... Pero nadie, o caso do Compostela é distinto, Alfonso, porque é o primer caso debe, único ser, que entrou en liquidación. Claro, pero debe ser... Que entrou en liquidación. A débeda esta existe ou non existe? A débeda esa, primeiro, xa foi satisfeita o 60% desa deuda. Da débeda, sí. Eso é verdad. De garantía salarial. Está reconhecido aquí. E o resto, mentre non termina a liquidación, está... Ten que poñerse a cola do puesto que toque, sea do primeiro, sea do segundo... E outros non nos tocará nunca. E cobrar do que haxa. Porque tamén eu a miña deuda, xa non reclamo siquera. Pero 187 millóns de pesetas
non nos vou cobrar nunca, pero coño má cola. Un momento, a resolución da sociedade, por lo tanto, segue aínda no seu curso, aínda non rematou. No, no, é que o Compostela xa foi comprado en liquidación, igual que as máquinas, igual que as lavadoras que comprou o Conxo, que van facer loco, non traballar. O Compostela seguiu traballando, leva 3 anos, ascendendo deportivamente por méritos propios, con nombre de Campos Estelai, tenedora dos derechos deportivos do Compostela. Eu son presidente, hasta que se demostre o contrario, son presidente de Campos Estelai, dueña dos dereitos do Compostela. Este é o que quero que quede claro, porque agora mesmo o presidente do Compostela é don Gerardo Sánchez Brunete, que que a donde ten que dirigirse a Federación Española de Fútbol. Prese, isto nunca yo oín hasta hoxe. Bueno, pero non é mal día para dicilo. Ah, bueno, no, porque molestabas incluso se dicían que era presidente da SD Compostela, no, do Campos Estelai, dí que non, que era do Compos. No, no, eu sempre dicen que era de Campos Estelai. ¿Seguro? Pero que en subasta pública comprara SD. Compré SD tamén libre de cargas. Tamén libre de cargas. E cando que iramos, isto por qué? Si somos os dueños do Compostela, a xente de Santiago, e por encima temos a marca do Compostela, seguimos sendo Compostela, nadie pon objeción para que siga sendo Compostela, pero a persona xurídica que rige o Compostela é Campos Estelai. E por eso aquí o juez, o liquidador, dice, por los puestos y los números de registros de los equipos deportivos objeto de cesión que consten en los distintos registros deportivos o administrativos identificasen a la entidad cedente, Sociedad Deportiva Compostela, Sociedad Anónima en liquidación, deberá la sociedad cesionaria, Sociedad Deportiva Campos Estelai, tramitar un nuevo número de registro, que foi o que fixamos. Falamos con compañeiro, si esto al final, que non o dubido, é verdad, e al final non pasa nada, eu propoño que o campo de San Lázaro lle poña en nome de Xosé María Canela. É vostede un fenómeno. Despois da desfeita que hubo co Compostela sin razón, espero, confío no seu liquidador, porque non está no ánimo del desfacer o Compostela, eso quero que estea xente tranquila. Confío tamén en Sánchez Brunete e confío en que a Federación Española de Fútbol sea xusta co Compostela, porque anteriormente xusta, creo que corremos todos. Pero non é cuestión de que sexa xusta, é cuestión de que sexa legal. No, no, pido que sea xusta. Legal. Claro. Unha cousa, presidente, vou poñer no posto agoreiro, como si odiara o Compos, que como vostede non é o caso. Imagínese que o 31 de xullo a vostede non lle deixan. No, bueno, todavía, vamos a ver. Non, é que aquí tamén estamos confundindo unha cousa. Parece ser que é que si nos deixan ou non a Federación Española de Fútbol para participar, para poder seguir estando en Segunda B, si é que o liquidador non dice que eso, que xa ten no documento, que os créditos pertenecen á liquidación xa, non? O único que tens que facer é chegar a un acuerdo ca Federación ou ca AFE ou pedir os 500.000 euros e pagalos. Non, eso non quer dicir que ti non vas a seguir na Segunda División A ou digo B. No, a Federación non está dicindo que non te deixe ir á Segunda División B. Dice, aquí hai unhas deudas, pero a Federación tamén sabe que están na liquidación, é que están supeditadas á liquidación e a todo o que salga na liquidación. En calquera caso, vostede ten algo preparado por si acaso de última hora? Algún aval, alguna negociación, cartos por si acaso?